Osiris e por Apis. Mírame ben, por Osiris e por Apis. Agora es un paxaro. Por Osiris e por Apis convertiches en paxaro. Viches iso? Sí, vai chover, vai voando moi baixo. O seguinte. Quen sodes? Sí, estaba agardándovos. Quen de vos é o que se vai someter a esta proba tan sinxela? Non podo atender os dous, perdoade. Aténdeme a mí. Moi ben, poñámonos cómodos aí. Preparado? Comezamos. Por Osiris e por Apis, mírame ben. Que ollos máis bonitos tes. Silencio, concéntrate. Por Osiris e por Apis, mírame ben, mírame ben. Por Osiris e por Apis, agora es... Pois... un xabarín. Os galos gustan moito dos xabaríns. Comezo de novo. Por Osiris e por Apis, mírame ben. Converticheste nun xabarín. Sí, nun xabarín. Poderías acender un ollo só? ¡Silencio! ¡Concentración! ¿Qué dicía? Sí. Es un xabarín, oíches, un xabarín. Eses ollos son moi bons para ler na cama pola noite. ¡Basta, silencio! Comienzo de nuevo. Es un xabarín, por Asopis e os Avis, por Pasoris e Rotasis, por Rosatis e toda esa atrapallada. Repite conmigo, son un xabarín. Es un xabarín, es un xabarín. Iso é, son un xabarín, son un xabarín, son un xabarín. Con tanto falar de xabaríns entrou unha fame no corpo. Ademais, xa é hora do xantar. Iso está moi ben, porque na seguinte proba teredes que comer absolutamente todo o que vos preparou Manekempix, o cociñeiro dos titáns. Nunca ningún mortal foi quen de rematar un dos seus guisos, e por suposto tendes que comer ata a derradeira farangulla que vos preste. Por fin, unha proba interesante. Esta fago a eu. Indiscutiblemente. Benvido, o teu servicio. Vamos, senta, axiña comezará o banquete. Que é isto, Unha invención miña. E como unha macá, pero cómese frita. Ainda non lle puxen nome. Os deliciosos gansos de Preve Natural. Un rabaño de carneiros. Magnífico aperitivo. A tortilla dos titáns, de 8 dúcias de ovos. Bacallaos a titánica, un entrantiño moi lixeiro. O boi. Vas ver como se che desfai na boca. A vaca. Secada un pouco máis desaborida, pero moi delicada. Os cuxos. A familia que se come unida permanece unida. A montaña de caviar. De gran groso, por suposto. Coas pertinentes torradillas. O camelo. Vaiche encantar porque leva as xivas recheas. E antes de pasarmos a seguinte tanda, o elefante a oliva.
Comeuno todo. Todo, xa non queda nada na cociña. Terei que cerrar por falta de existencia. Onde se meteu o cociñeiro? Esqueceulle servirme os entremeses. A que ven este escándalo? Abraracurcis, que fas vestido con esa pinta tan ridícula, Non é ridícula, é o aspecto que lle compre o dono de Roma. O dono de Roma, pero ti toleaches. Non, cando os rapaces superen as probas e nos reunamos con eles en Roma. En Roma? E por que supós que Roma será nosa? Vende la pel do xabarín antes de cazalo. ¿Estás seguro? Sí. Veña, andando todo o mundo a casa. Ide vos, deixademe so... Ti, crees que non gañaron? O César é poderoso, fixo un pauto coas forzas das tebras. Só os deuses saben a que terribles atrancos terán de enfrontarse o Belis e Asterix. Tendes que penetrar no antro da besta. No antro da besta? E como é esa besta? Non se sabe, porque ninguén saiu vivo dai. Foi un placer coñecervos. Adeus. Entramos, Obélix? Claro, pode ser interesante. Cantos sodes? 2. Cuidado, Bélix, o chan... Sabes, Asterix? Xa o sei, vai chover, os paxaros voan baixo. Non importa, aquí dentro non nos imos mollar. Disculpe, señor, a besta anda por aí? A ver se contesta cando lle falan. Estánse a perder os meus costumes. Non sei onde imos parar. Excusan de amedrentarnos porque é sabido que nos só lle temos medo a unha cousa, que o ceo se nos veña en